levamos neste establecemento desde o ano 85 aproximadamente xa. Si, os seus inicios non foron neste local, senón un local que está enfrente, ahora hai unha pequena panadería, era un local de apenas 30 metros cuadrados, e foi alá polo ano 74 xa, cando José Ramón Garriga e Jesús Garriga, meu pai e meu tío respectivamente, pois iniciaron esta aventura. E despois de 11 anos cambiámonos para aquí. Nos seus inicios era un negocio moi similar, tamén seguros, asesoría e tamén a axencia de viaxes, que esta crisis nos fixo desprendernos desta actividade, pero nos seus inicios dentro deste ramos había moita máis actividade, porque calqueira persona que necesitara facer desde un pasaporte, un carné de identidade ou calqueira gestión, había que acompañala sempre a Ourense, non había as tecnologías que hai agora, entonces dentro dos mesmos servicios eran máis amplios, a verdade. Pois os servicios que ofrecemos son asesoría, normalmente autónomos con 1, 2 empleados ou autónomos sin empregados, asesoría fiscal, laboral, e a parte máis forte do noso negocio é a de seguros. O máis solicitado, como che digo, a parte máis forte do noso negocio é a rama de seguros, sobre todo seguros particulares, seguros de automóvil, seguros de fogar, pero nos últimos anos, de 10 anos para cá, tuvemos que especializarnos tamén, porque o mercado así o demandaba, en seguros de pymes, pequena empresa e mediana empresa, e tamén seguros de protección, vida, pensións, aforro. Pois actualmente temos traballadores no ramo de seguros, contándome a min, estamos 4 persoas, en gestoría están outras 4 persoas, separando 2 para trámites de matriculacións, transferencias, herencias, e outras 2 en trámites fiscales e laborales. Non, o traballo na época de verao, a partir de maio hasta setembro, incrementase moito. Eu penso que como todos os que temos negocio no Carballiño, pois así nos beneficiamos deste retorno dos emigrantes, sobre todo de México e Panamá, que volven non só ao Carballiño, senón a toda a comarca a partir destas fechas. E che digo, entre maio e setembro a actividade multiplícase, sí. Pois na actualidade a carteira de seguros rondará os 5.000 clientes casi. Unha parte deses clientes tamén o son de gestoría, co cual sí, podíamos redondear a cifra en 5.000 clientes entre particulares e empresas. Os sectores son moi diversos, pois como che digo, desde o particular que asegura o seu auto, o seu fogar, e tamén o seu pequeno negocio, non só pymes, senón negocios como pode ser unha cafetería, pois un local de ocio, un de electrodomésticos, son moi diversos. E despois en negocios de pymes, pois desde a porcentaxe das empresas que se atopan no polígono industrial do Carballiño, pero claro, pois o que che decía, a especialización e o mercado obligounos a salir a buscar os clientes a outros polígonos.
Os horarios que temos na actualidade pois son lunes a venres de 9 a 1:30 do mediodía, cerramos hasta as 4 e abrimos de novo de 4 a 7:30. Os sábados pola mañá abrimos ás 9:30 hasta 1:30 do mediodía. Pois nós incorporamos no CCA pois coincidindo ca formación desta asociación, alá por marzo de 2010. Exactamente, cronolóxicamente, somos o socio número 10. Eu creo que pertenecer a calqueira tipo de asociación que intenta premiar ao cliente, que intenta fidelizar, que intenta facer cousas para captar máis clientes, pois os beneficios son todos. Penso que non hai ninguna dúda de que estando nunha asociación como o CCA, pois podes ter axudas, podes ter ventaxas que tú solo pois probablemente non poidas adquirir, porque, bueno, como todo asociacionismo, está claro que solo ten ventaxas. Cantos máis seamos, máis fortes podemos ser para demandar axudas, para calqueira tipo de actividade, sempre mellor estar unidos que ir pola túa conta. Por suposto, sin ninguna duda, animo a todos os establecementos do Carballiño, sexan do sector que sexan, da igual, de hostelería, de servicios, como o noso, que a vez parece impensable que ventaxas podemos ter, pero crédeme que todos son ventaxas, como digo, e animonos porque é unha cuota que bueno, hai que facer un pequeno esforzo, pero ao final de ano merece a pena.